Ningunha delas perderá as súas marcas, pero xuntas aspiran a formar unha das primeiras potencias produtoras de leite en España. Clun e Leite Celta únense para formar Corrural, Corporación Rural Láctea, unha alianza que segue o modelo dos grandes grupos lácteos europeos, combinando a base corporativa de Clun e a solidez industrial e comercial de Leite Celta. Corrural ven a dar resposta como alianza estratégica no sector en Galicia a unha demanda histórica do sector durante moitos anos, como é a de crear un gran grupo lácteo galego, un gran grupo lácteo propio, sempre sobre a base dunha cooperativa forte, ou igual que fan moitos actores europeos. Esta é unha oportunidade que, desde logo, estaba agardando o campo galego dispoñer dunha industria moderna, forte e referente. A nova láctea integrará 1.400 produtores, 8 plantas industriais, 800 empregados e un volume de negocio anual de 600 millóns de euros. Unha suma de recursos concibida co obxectivo de achegar estabilidade, eficiencia e futuro ao sector lácteo en Galicia. Estamos convencidos que juntos seremos capaces de ser más grandes y eficientes. Queremos optimizar los procesos productivos y garantizar una mayor gama de productos a nuestros consumidores. Estaremos mejor posicionados en el mercado y tendremos más capacidad para atender a las crisis del sector, que las habrá. O proxecto de Corrural conta co valor engadido das súas marcas. Baixo o paraugas da nova empresa están nomes comerciais como Feiraco, Clesa, Celta ou Únicla. A intención é diversificar produtos e formatos e abrir mercados novos. Este grupo xa ten leite, ten batidos, ten a primeira produtora de capital non estranxeiro de iogures Clesa, que pertence a este grupo, co cual temos derivados lácteos, temos postres, temos iogures, teremos queixos, teremos unha diversificación moi amplia de produtos para os consumidores tanto de Galicia, de España, como do resto do mundo, onde queremos chegar. Galicia é a primeira comunidade produtora de leite en España e a novena da Unión Europea. Corrural prevé posicionarse como o terceiro grupo que máis leite vai recoller na comunidade, arredor dun 10% da produción. Tanto Clun como Leite Celta sitúanse na actualidade entre as 10 primeiras industrias da nosa comunidade en canto á recollida de leite. Esta unión vainas a situar nos primeiros postos da táboa, pero o que é máis importante, debe de servir para darlle estabilidade e seguridade aos produtores, especialmente para todos os que xa están e tamén para os que poidan sumarse. A alianza de Clun e Leite Celta está pendente da autorización de competencia para empezar a operar. O proxecto de Corrural está aberto á incorporación de novas empresas co obxectivo de ser o ansiado gran grupo lácteo galego.